Xoana Vázquez das Seixas é unha gran descoñecida, pero atención á súa historia. O ante os xulgados a outra poderosa muller da época pediu a anulación matrimonial e deixou unha importante pegada cultural. Xoana Vázquez das Seixas debeu nacer no último terzo do século XIV e herdou do seu pai a vila e a fortaleza de Chantada, pero outra poderosa muller da época, Isabel de Castro, dicía que era súa por tradición familiar. Para intentar recuperar Chantada, Isabel lanzou un ataque contra a fortaleza. Xoana levou ante os xulgados e gañou. Así que Isabel tivolle que pagar 200.000 maravedís en concepto de indemnización e devolverlle todo aquilo que saqueara. 4 anos despois, a xustiza dalle a razón a Isabel. Non me preguntes por qué. Din que sí, que Chantada é súa e punto, asunto pechado. Así que Xoana Vázquez das Seixas perdeu unha gran parte do seu patrimonio, aquela que en realidade xustificaba a súa posición social. Outro capítulo interesante é a petición de divorcio de Xoana, que estaba casada con Fernán e Anes de Limia, que procedía de outras dúas poderosas liñaxes, os Limia e os Soutomaior. Iso sí, non sabemos cando casaron nin canto durou o matrimonio. O que si sabemos é que a sentenza de divorcio está datada no ano 1398 e que foi Xoana quen tomou a iniciativa. Ela alegaba que Fernán tivera relacións cunha curmá súa e que xa estivera casado en firme con outra familiar dela. E a todo que sí, pero nega os parentescos. Aí separan os seus camiños, el marcha para Portugal e ela queda en Galicia. Pero antes de separarse temos constancia de que posuíron a Crónica Xeral Galega, un texto importantísimo en prosa da época. Non sabemos moito máis sobre a historia de Xoana, esa lá de que non tivo descendencia e probablemente, precisamente por iso, a súa memoria foise esvaecendo co tempo.